Ateigado está a Riazor, 36.000 afeccionados, non colle absolutamente ninguén. Dende hai unha semana está todo papel vendido, todas as entradas vendidas. E arestora estamos nestes minutos previos a que comece este encontro, e con alineación xa confirmadas no Deportivo, César e tamén Flavio. As baixas máis alentables este equipo de Javier Irureta: Songo, Manuel Pablo, Romero Naivet, Mauro Silva, Macai, Xalmiña, Fran, Víctor, Donato e Jokanović. Jokanović que é o sustituto no centro campo do mancado Flavio. Quedan no banco de suplente Schurrer, Pauleta, Turu Flores, Scaloni, Couba, Manel e Jaime. Por parte do conxunto catalán do Español de Paco Flores, o equipo está formado por Mora, Cristóbal, Pochettino, Toni Belamazán, Sergio, De Lucas, Galcar, Teaga, Tamudo, Ruggier e Soldevila. Quedan no banco de suplentes, xunto técnico, estes xogadores: Rochen, Nando, Serrano, Martín Poxe, Navas, Molnar e Caballero. O trío arbitral deste encontro colexiado que vían aí: García Aranda, arestora principio a encontro e un dos choques máis importantes, quizáis o máis importante na historia do fútbol galego, tamén na historia do Deportivo. O conxunto de Javier Irureta xógase o campeonato de Liga, puntuando esta tarde ante o Español, ante o finalista da Copa do Rei. O conxunto galego será campeón. Sería o noveno club na historia do fútbol español que acada e que leva as súas vitrinas un título de Liga. O colexiado deste encontro, García Aranda, que podemos decir del Rafael? A verdade é que José María García Aranda, encinar en principio un dos árbitros das maiores garantías dentro do programa futbolístico español. 44 anos de idade o contemplan, vai ser o representante español na competición da Eurocopa de Holanda e Bélxica, e dende logo creo que vai ser un árbitro da máxima garantía, aunque acostuma desgraciadamente a fallar nas apreciacións das áreas. É o único pelo que podemos poñer, porque no resto un árbitro con autoridade e calidade. García Aranda na arbitraxe. Deportivo, o líder, leva 27 xornadas consecutivas no máis alto da clasificación. O conxunto de Irureta e afronta esta derradeira xornada nesa mesma posición. Deportivo líder, primeiro clasificado con 66 puntos, o Español é 13º conxunto catalán. Non se xoga neste choque absolutamente nada, tan só a honra, pero iso sí, o conxunto de Paco Flores, comentou xo longo da semana, que chega unha prima de 300 millóns de pesetas do Barcelona de Louis van Gaal se gaña este encontro en Riazor. Riazor está a ser esta temporada a gran arma, o gran fortín do campeonato de Liga. O Deportivo e o mellor equipo local do campeonato en toda a segunda volta tan só fuxiron 2 puntos. Na anterior xornada, o empate ante Zaragoza, tan só eses 2 puntos fuxiron de Riazor. 9 encontros en Riazor do Deportivo na segunda volta, 8 victorias e un empate. Ataca o conxunto galego pola banda dereita e Fran. Aparece Cristóbal, o Español se alterna no seu equipo titular. Suplentes con habituais titulares, cos pesos pesados do equipo, como Pochettino, Cristóbal, Arteaga ou mesmo Galca. Quizáis a gran sorpresa no conxunto de Paco Flores e a presencia de Martín Poxe, que está nun gran momento de forma, de Nando e tamén do Gardamallas Caballero no banco de suplentes. O Deportivo, seu equipo de gala, comentábamos, a única ausencia salientable, a do brasileiro Flavio, que se marcou na última xornada de Liga no Sardinero ante o Racing de Santander. Ten unha escordadura no seu nocello dereito, unha escordadura máis pois que lle impide o brasileiro estar concentrado nos compromisos que vai ter coa súa selección. A selección do Brasil de Wanderlei Luxemburgo xogará vindeira a semana 2 encontros amigables ante Inglaterra e Gales, e neses choques non estará Flavio. Irureta concentrou para este choque a todos os xogadores, o equipo titular, os que están no banco de suplentes, e mesmo os lesionados César, tamén Flavio, e xogadores que esta temporada non tiveron nin tan só un minuto, como o gardamallas Dani Mayo, Xosé Ramón e mesmo o marroquí Basir. Todos eles, xunto Ramis, Fernando e Iván Pérez, todos eles estamos en Riazor para presenciar este encontro, para vivir o que acontece nesta derradeira xornada do campeonato. E a primeira aproximación do Deportivo chega no minuto 2 da primeira metade. Córner a prol do conxunto galego, córner que vai sacar Víctor. Ateigado Riazor para presenciar este encontro. O testarazo de Donato, gol. Gol de Donato no minuto 2 desta primeira metade en Riazor. Acaba de adiantarse o Deportivo. Gol de Donato, un dos superviventes do ano 1994. Aquel día, hai 6 temporadas, el non lanzou o penalti porque non estaba no terreo de xogo.
Donato Nomito 2 de esta primeira metade acaba de adiantar o Deportivo. Nin os máis optimistas podían agardar un resultado como este. 2 minutos de xogo e aí o teñen repetido. O centro de Víctor e o cestarazo impecable de Donato. 37 anos, marcou o seu terceiro gol esta temporada e os tres tantos, curiosamente, en Riazor. O centro de Víctor e o gol de Donato. En tanto que, digamos, que dedicaba a un excompañeiro seu, a un exxogador do Atlético de Madrid, o vocero, que está a pasar un mal momento, está hospitalizado. A dedicatoria de Donato e como se lle acaba de pôr a liga ao fútbol galego. Deportivo, estamos no minuto 3 desta primeira metade, gaña por 1-0 diante do Español. O líder, máis líder que nunca, máis campeón que nunca, con este gol de todo un histórico, un home veterano, 37 anos, un pilar defensivo no equipo de Irureta nas últimas xornadas de liga, que renovou hai un mes, seguirá no conxunto galego a vindeira temporada e gaña o Deportivo en Riazor. E xa un dato, o Deportivo esta temporada sempre que marcou en Riazor nunca perdeu o encontro. O centro de enlle a banda galega do Español, sacaba Donato e sacou despois un compañeiro seu perigo. E Ruller que enxoga o romanés Galca no centro do campo do conxunto españolista. E como acaba de principiar o choque en Riazor. 2 minutos, marcou Donato, gaña o Deportivo por 1-0. E un dato máis, o Español nas 5 últimas jornadas do campeonato non marcou ningún gol na Liga Española. Un equipo que está centrado na Copa do Rei, que disputará ante o Atlético de Madrid o vindeiro día 27, que está o Sembriazor como invitado da festa do fútbol galego, e as bancadas os 36.000 afeccionados que hai no campo a disfrutar agora o gol que marcou o hispano-brasileiro que sacou esa falta. En que forte a seguir o Deportivo. A verdade é que esta temporada, nas citas importantes do Deportivo en Riazor, o conxunto de Irureta saiu moi forte e sempre marcou nos primeiros minutos. Hai que lembrar, quizáis, o día no que Macaille marcou 2 goles ao Barcelona nas primeiras jornadas de campeonato e o holandés marcaba no minuto 1 do encontro. Pois, repito, o Deportivo tiña que sair moi concentrado. Fixo o conxunto de Javier Irureta. Está a gañar o Deportivo por 1-0 diante do Español. O líder está cada vez máis, pero que máis preto do título de Liga. Por banda o conxunto galego, o Deportivo que está con 4 defensas, con Manuel Pablo, Donato, Naivete, Romero. O dobre pivote formado por Mauro Silva, Jokanović. Fran está con interior esquerdo, na dereita Víctor. No centro Salmiña e home máis adiantado o fichichi deste equipo, o holandés Roy Mackay. Vai sacar a falta Fran. Estamos no minuto 7 desta primeira metade en Riazor. O líder gaña por 1-0 diante do Español. Sacou o capitán do conxunto galego, tocaba Pochettino. O salto tamén estaba Romero. Toca e avisa Jokanović para a banda dereita onde está Manuel Pablo. O ataque do Deportivo e Roy Mackay holandés, marcha de 3 defensores do Español, recupera o conxunto españolista. Con moitísimo ritmo principio este choque en Riazor e a derradeira xornada do campeonato e o Deportivo depende de sí mesmo para ser campeón de Liga. Ataca o conxunto de Paco Flores pola banda dereita onde está Toni de la Mazán. Entrada moi forte, unha mostra do moito que se xoga o Deportivo neste choque. Unha mostra tamén do concentrados que saíron os xogadores de Irureta. Falta de Fran a este xogador, a Toni de la Mazán. Joga dende atrás o conxunto catalán. Un Español que desde se clasificou para a final da Copa do Rei no ano do seu centenario, pois prácticamente se esqueceu do campeonato de Liga. Estora está no 13º posto, pero leva xa moitas xornadas consecutivas, 5 na Liga Española sen gañar un encontro. O ataque do Deportivo pola banda esquerda, perdeu o balón o brasileiro Salmiña, sae o balón controlado Rullé, non chegou ningún compañeiro seu. De banda sacará o Deportivo. Estamos no minuto 9 desta primeira metade en Riazor. Deportivo 1, Español 0. O Fortín de Riazor que está a disfrutar co xogo e sobre todo co resultado, co gol de Donato no minuto 2.
un canto que será toda una inyección de tranquilidad y de calma para el conjunto de Javier Irureta. Si el gran objetivo del equipo galego era marcar un tanto en este choque, en un minuto, en una acción a balón parado, en un córner, marcó o Deportivo. Nuevo saque de esquina. Esta acción a loita de Sergio Salvador de Español. Eden de Ocurrinto sacará al equipo galego, un Deportivo que se gana liga. O plantel de jugadores repartiránse 500 millones de pesetas. Mateo Puño mora en la portería de Español. Sae en contragolpe conjunto de Paco Flores. Los hombres más adiantados de Español son Tamudo y Quique de Lucas. Quedaron no banco de suplentes, es curioso, o argentino Martín Pose. Unos hombres que últimamente estaban en mejor estado de forma no conjunto catalán. Este es el capitán Arteaga. Y soga por la banda izquierda, o Español, donde está Ruggier García. Busca algún de seis compañeros no centro del campo. Ven a Sergio, ven a Romanés Galca. Llegó balón a banda derecha donde está Cristóbal. Cristóbal con Quique de Lucas, este con Sergio. Cristóbal en ese balón, Fran. O balón acaba en los pies de Salmiña, de Mauro Silva, caída do brasileiro. Hay cuatro supervivientes no Deportivo con respecto a aquel equipo o que se lle escapara a liga no último minuto de la temporada 93-94. Os supervivientes son Fran, José Ramón, Mauro Silva y Donato, quien abrió o marcador neste encontro. Tres goles de Donato esta temporada. Os tres tantos en Riazor. Estaba o desmarque Deportivo de Roy Mackay. A indecisión agora entre o defensor do Español e o seu guardamallas Mora. E o saque de banda pro do conxunto de Javier Irureta. Irureta, como é habitual nel, ves que principiou o choque, está de pé a carón do seu banco. Saca Pochettino ese balón no centro da defensa do Español. A loita de Tamudo. Estaba Naive, tamén estaba Donato, que retrasou. Recuou o xogo cara a Jackson Go. O porteiro camerunés. O Deportivo que é o segundo equipo máis goleador do campeonato tras o Barcelona de Luis Fanjal. Un equipo que esta temporada en Riazor está a ter na súa maior virtude a eficacia, a pegada que ten no ataque. E todo quedou reflectido na súa primeira ocasión de perigo. O centro de Víctor diante de Ruggier García. O centro que foi as mans de Mora. Sacou con rapidez o guardamallas do Español. Principió con ritmo este choque en Riazor, esta é a derradeira xornada do campeonato. Temporada 1999-2000, 19 de maio. E o fútbol galego Deportivo ante un día histórico. Toca Romero para Fran. Vaya presión Quique de Lucas, dos xogadores da canteira do conxunto catalán que despuntou esta mesma temporada. Un Español, por cierto, que de algún xeito xa principiou a planificar a vindeira temporada. E que o seu adestrador, Paco Flores, pois dicía que na vindeira campaña o conxunto catalán recuperará xogadores que adestora están cedidos noutros conxuntos, como Nan Rivera no Alavés, o mesmo Morales, tamén no conxunto vitoriano. Ataca Deportivo, lanzamento de Rema cae desviado. E o segundo tiro a portería do conxunto galego chega no minuto 12 desta primeira metade. Mientras vemos repetido o gol de Donato. O testarazo do hispano brasileiro diante de Toni Belamazán. Después a dedicatoria a Orejuela. Un gran día posiblemente para Donato. Porque de sobra es conocido que cuando Deportivo perdeu aquella liga. O penalti do último minuto, aquel penalti, aquela máxima pena que lanzou dende os 11 metros Jukic, se o fixo yugoslavo, foi porque non estaba no terreo de xogo brasileiro Donato. Xoga Jokanovic que retrasa para Donato, en a presión Tamudo, envío o longo do brasileiro na busca de algún compañero, corría Manuel Pablo, tocou Rullé. Aí vende atrás o conxunto de Paco Flores. Xoga Cristóbal na banda dereita. Aí o capitán Fran a presionar a Cristóbal. O joven agora no centro conxunto catalán. A apertura agora do xogo cara a banda esquerda. Estaba Arteaga. Deixoulle o balón o seu compañero, ataque do Español dende esa banda esquerda onde está Manuel Pablo, onde está tamén Donato. Primeiro saque de esquina do encontro.
a prol do conxunto visitante. Acción de Zamudo diante de Manuel Pablo e de Donato, e a primeira acción de estrategia que terá o conxunto de Paco Flores neste encontro. Coloca Jackson Gos e os compañeros dentro do Corruncho. Sacou Romanés Galca o balón despedido, lanzamento de Salmiña. Que vaya susto de Salmiña sobre a súa mesma portería. Sacou Galca. Regresan agora. O remate de Salmiña. Foi de malo efecto porque tentou darlle o balón cara atrás. E o susto do brasileiro cara ao seu guardamallas, cara a Jackson Gos, que volve a colocar os seus compañeiros e volve a sacar dende o Corruncho o Español. E outro centrocampista, que antes era Galca, e Sergio agora. Envío moi curto de Sergio, apareceu aí Mauro Silva, de banda sacará o conxunto do Español. Estamos a no minuto 15 desta primeira metade en Riazor. Marchan ben as cousas do Club Coruñés Deportivo 1, Español 0. Ataco conxunto de Paco Flores pola banda dereita, o centro estaba na Ibet. Toca de cabeza Donato. Este balón morto. Todo que corría o xogador do Deportivo era Salmiña. Bueno, que volle o equipo titular de Javier Iglesias unha vez que cumpriu a súa sanción. De banda sacará o Deportivo. O Deportivo leva esta temporada 27 jornadas como líder. E o ambiente que se está vivendo na Coruña neste día é excepcional, impresionante. Os milleiros de afeccionados que recibiron o Deportivo aí se dá solto menos cuarto da tarde, cando o conxunto de Javier Iribeta chegaba o Xerreo de Xogo, chegaba a Riazor. Es una intervención de, con algún contenido por parte do árbitro de Carceranda, que está a indicarle ao delegado do Deportivo, a Barros Botana, unha posición sobre os medios de comunicación, os reporteros gráficos que están situados detrás das porterías. Un encontro este que levantou moitísima expectación, non só entre a afección de Coruña, a afección de Galicia, sino tamén entre os medios de comunicación do Estado Español e tamén medios de comunicación internacionais. Aí está o delegado deportivo pois falando con xogadores que non están na, que están, que quedaron fora da convocatoria, estaban na convocatoria pero a última hora foron os descartes. Este é un posto, un lugar para os reporteros gráficos e non para os xogadores que non están, que non figuran na alineación, por lo tanto non pode estar situados ali nas sillas. É o que advertirles o árbitro principal do encontro, José María García Aranda, que ademais convoca este día. Víamos a Ramis, víamos a Fernando, tamén a Basir, foron algúns dos descartes, pero todos eles, dende os xoves, están concentrados co Deportivo. 26 xogadores estiveron na concentración do conxunto galego, e ninguén se quede perder na Coruña este día histórico. A falta que asumiu o colexiado toca Mauro Silva, a presión de Romanés Galca será saque de banda a prol do Deportivo. Iveta, como sempre, moi nervioso. Nada tranquilo al estador Deportivo. Era mentres, pois, se non haber aí a Ramis, tamén estaba César. Os jogadores do Deportivo que queren estar moi preto do terreo de xogo. Moi preto do que fan os seis compañeiros que ata agora, pois, están a gañar. E como está a ser norma esta temporada na segunda volta do conxunto galego, o Deportivo na segunda volta en Riazor conseguiu 25 puntos de 27 posibles. 8 victorias e un empate. O centro de Arteaga dende a banda esquerda tocaba na Ibet. O salto de Fran con Quique de Lucas recolle o xogador do Español. O envío de Quique de Lucas con Ibel Amazán para Tamudo. A caída de Tamudo e o colexiado García Aranda que non sinala nada. É a primeira xogada conflictiva que se presenta ao árbitro do encontro. A verdade é que pola faciana de Naibet si se mella que hubo algo punible. En a primeira impresión tamén me o pareceu, ¿no? En calquera caso, na repetición poderemos salir de dúbidas. E vemos como, en efecto, sí, creo que tanto, creo que Naibet claramente derruba o dianteiro do Español. O que pasa é que unha xogada moi rápida que para o árbitro, dende a posición que ten, é máis difícil de ver, non, como, non tan fácil, non tan doado como para nós, ¿no? En calquera caso, o árbitro sí que vemos que está a advertir a Arteaga,
por las protestas que están a hacer, porque creo que en esta ocasión sí que existe un penalti que non final. É o primeiro cartón amarelo do encontro que chegou pro capitán do Español, pro Arteaga, no minuto 17 desta primeira metade. A verdade é que a defensa naiveta arriscou ata o límite nesa acción, porque foi casi que a primeira vez que se aproximaba o conjunto de Paco Flores. En calquera caso, que se está a indicar é fora de xogo. O árbitro que ha indicado, ou que está a indicar co sinalización, erguendo o seu brazo esquerdo, é que indica a posición antirreglamentaria por fora de xogo. É dicir, que todas as circunstancias posteriores están anuladas. É dicir, non pode indicar penalti porque previamente sinalara fora de xogo por posición antirreglamentaria do dianteiro do Español. Pues era a primeira acción polémica deste encontro que pedían os xogadores do conxunto catalán. Toca Deportivo na banda esquerda, Romero con Salmiña. Continúa Romero, perde o esférico lateral esquerdo Deportivo, que ven, tocou aí Fran para Salmiña. O calcaño agora, que espectacular é Salmiña, que gañas con Salmiña de ser campeón de liga. O pase de Fran para Romero, centro de Romero. E o saque de esquina de novo, saque de Endo Corrincho para o Deportivo. Que gañas ten Salmiña neste encontro? A última vez que Salmiña xogou en Riazor diante dos seus afeccionados foi contra Zaragoza de Chechu Rojo, aquel polémico choque, porque o brasileiro, despois de marcar un gol, sacou a súa camisola, viu o segundo cartón amarelo, foi expulsado, non estivo na anterior xornada, no Sardinero. E hoxe, ten moitísimas ganas Salmiña de agradar. El mismo decía, nada más de rematar aquel choque ante Zaragoza, que lo agardasen dentro de 15 días, porque era titular en el equipo de Irureta y prometía un título de liga. Tenemos un nuevo saque de esquina a lo Deportivo. Ahora sí estuvo más seguro en la portería Mora, pero quien no está seguro y el centro del campo de conjunto españolista, que hasta ahora no consigue conectar con la pareja de dianteros, con Tamudo, con Quique de Lucas. Está moi ben colocado o Deportivo, moi ordeado o conxunto de Javier Irureta e amais moi concentrado e moi metido no encontro. De cabeza tocaba Víctor Roy Macay, chega o balón aos pés de Toni Belamazán, que retrasa cara atrás. Soldevila con Pochettino, o argentino rodando con Rudy García. A falta que sufría aí Quique de Lucas, a falta que asubiou García Aranda. Con o Español, o balón en movimento. Estamos a por enriba do minuto 20 desta primeira metade en Riazor, Deportivo 1, Español 0. Jokanovic con Manuel Pablo. Subiu a carreira agora do Deportivo pola banda dereita e Víctor. Adiantou seu balón Víctor. Parece que tiña a cabeza erguida, estaba vendo a posición de Roy Macay, apareceu Pochettino. E agora do contragolpe do Deportivo, contragolpe do Español, pero a defensa do Deportivo está moi segura. Está a resolver todos esos balóns. E a cada bola pois está a levar con comodidade o choque o cadro de Irureta. A caída e a falta que sufriu o brasileiro Salmiña. Salmiña diante de Sergio, a falta do centrocampista do Español. Salmiña que é un dos poucos xogadores do Deportivo que poden presumir de ser campeón de liga. Canso 8 dos 26 xogadores que ten o Deportivo no seu plantel foron campeóns de liga algún día. Salmiña foi campeón co Flamengo nos anos 91 e 92 e tamén foi campeón co Palmeiras no ano 96. Outro dos xogadores do Deportivo que algún día foron campeóns tamén Flavio, Iván Pérez, Ciro Flores, Jokanovic, Houba Naidec e Víctor. Víctor, campeón da Liga Española co Real Madrid, o único xogador do Deportivo. Que conquistou o título máis alto do fútbol español. O campeonato de Liga, ataca o Español con perigo. O lanzamento de Quique de Lucas, moi frouxo, apareceu Donato que meteu o pé. Aparece tamén dende a dianteira Roy Macay. O balón nos pés de Salmiña, un envío de Salmiña cara holandés. Agora tapou ben o centrocampista Sergio. O envío do brasileiro Salmiña, que está a falar aí co seu compañeiro e tamén con García Aranda. Toda dende atrás o Español era Rudy García con Galca. O romanés con Toni Belamazán. Toca o Español aí con certa comodidade, pero problemas pro conxunto de Paco Flores. Cando aparece Jokanovic, tamén Mauro Silva, Víctor e Fran.
Unha nova recuperación do Deportivo no centro campo, Jokanović. Jokanović o apoio de Manuel Pablo, envío de Jokanović para o xogador canario, a carreira de Manuel Pablo diante de Rugué Ollo, a penetración de Manuel Pablo centro, o saque de banda pro do Deportivo. Poden ser determinantes as carreiras de Manuel Pablo pola banda dereita do seu equipo, porque a verdade tampouco Rugué García, o ex do Barcelona, un xogador que destaque, que sobresae en tarefas defensivas. Mentres vemos repetido, o único gol do encontro ata agora no minuto 2 da primeira metade chegou ao centro de Víctor Hugo, que estará sin impecable do hispano brasileiro Donato. Tocaba xa al miña cara a ninguén, apareceu Pochettino, xoga o Español, novo erro, nova imprecisión do conxunto catalán no centro, Mauro Silva con Víctor. Tocou Fran cara a ninguén e quen chapa o esférico é Mora. Capitano Deportivo Franz, que foi unha temporada negra, o matizo agora o de negra, que pode vir de seis mellores momentos desta campaña e do ano 2000. Digo negra porque no mes de agosto, na pretemporada, Franz tivo que pasar polo quirófano para operarse dos abductores. Estivo despois ata 4 meses no dique seco sen xogar ningún encontro na Liga Española. Volveu, amosou unha forma tan boa que mesmo Camacho o convocou para os encontros da selección española, que se noia que un dos indiscutibles, que vai ser un dos pisos no combinado español na vindeira da Copa. Fran, que nunca cansou de repetir que o seu maior soño como futbolista sería lograr o título de Liga co Deportivo, e a Arestora Deportivo está moi preto, moi pero que moi preto de conseguilo. Se va Galca no centro do campo de Español cara a Cristóbal. O capitán do Deportivo a presionar. O balón de Cristóbal de novo cara ao romanés Galca. E a falta que sufriu este, a falta que chega no minuto 26 desta primeira metade, a falta de Mauro Silva nesa acción con Galca. E a cada hora foi poucos argumentos ofensivos do Español neste choque. Unha falta moi inteligente por parte de Mauro Silva, non? O partido está a ser moi doado para o árbitro. Desde o punto de vista disciplinario, os jogadores están a comportar con moita corrección, e únicamente algunha falta no centro do campo, principalmente por jogadores do Deportivo, que está a señalar con bo criterio José María García Grandencina. O Español, que non gaña lonxe do seu campo dende principios do mes de abril, e que outros equipos da Liga Española e como visitante pois menos puntos sacada o conxunto de Paco Flores esta temporada. Como visitante logrou tan só 16 puntos. Perdeu 10 encontros e empatou 4 e tan só gañou 4. O último, como dicíamos, en Mallorca a principios do mes de abril. Coa falta o conxunto catalán na lista da Copa do Rei ante o Atlético de Madrid. O Arteaga na banda esquerda con Rugué García, este co romanés Galca. A Slavis a Jokanović a presión. Toca Galca cara a Soldevila, o envío de Soldevila. Ollo esta acción de perigo Camundo. A ocasión de Tamudo liose despois o dianteiro do Español. O pase de Soldevila e acción de Tamudo. Buscaba un autopase moi complicado diante de Romero, e se media a toda agora que eses desmarques, eses pases en vertical cara a Tamudo, cara a dianteiro do conxunto catalán, está a ser o que busca no seu ataque o conxunto de Paco Flores, porque en momento de 17 tivo unha boa ocasión, unha caída do dianteiro diante de Naivet, e agora no momento 28 chegou esa acción de Tamudo ante a defensa do Deportivo. Vai sacar de banda o cadro de Paco Flores e Cristóbal. Buscar Cristóbal aí o apoio de algún compañeiro. O conquite de Lucas, o balón de novo cara ao lateral dereito.
Aí me atrás agora Pochettino. Chegou na banda esquerda con seu capitán, que buscou unha cousa moi estrana, Arteaga. E o balón acaba nas mans dos xogadores do Deportivo, que sacarán de banda. Estamos en Riazor, xa moi preto do minuto 30. Na primeira media hora deste encontro, derradeira xornada do campeonato, o Deportivo é líder a espera e campeón de liga. E este balón morto que queda moi preto da área do Español, aparece Rey Nakai, lanzamento de Nakai, intervención de Mora. Que perigo leva o Deportivo cada vez que se achega a portería de Mora. O pase era de Salmiña e o lanzamento de Nakai no minuto 29. Estaba ben colocado Mora na portería do Español. Xoga agora o conxunto visitante. Achega con Galca, este con Toni de la Mazán e con Sergio. O centro de Cristóbal, dende a banda dereita. Estaba Romero, balón de Salmiña, cara holandés, Rey Nakai. Ollo contragolpe do Deportivo, Rey Nakai. Lanzamento de Rey Nakai, fora. Nova oportunidade do Deportivo, nova oportunidade deste xogador, do Pichichi, do conxunto galego, do goleador de Rey Nakai. Ocasión que chega no minuto 30. O pase era de Salmiña e a acción de Rey Nakai diante de Pochettino. Pois non é habitual que Nakai perdoe oportunidades como esta. Tuvo xa dous lanzamentos holandés neste encontro, cando os dous apenas de xeito consecutivo. Ataca Salmiña, a caída do brasileiro. Non se liou nada García Aranda, que ia detrás de Salmiña. E o balón despois do Español. Tapou moi ben Manuel Pablo. Vexan as dificultades que ten o Español para superar a presión do Deportivo, que recupera Mauro Silva. Mauro Silva con Fran. Está dominado o Deportivo, está levando o peso do choque. Buscou a pared agora Mauro Silva con Salmiña, caída do brasileiro. E agora sí, a falta que asumiu García Aranda. Sí, creo que a máis acción anterior sí que acerta, porque non houbo nada sobre Salmiña. E aquí sí que Mauro Silva tamén con moita habilidade. Aquí estamos a ver a acción anterior, onde sí reclamaba os jogadores. Eu creo que máis que nada é Salmiña o que abalánzase sobre o defensor do Español. Nesta ocasión, Mauro Silva moi habilidosamente sí que provoca unha falta que sinala José María García Andencina. Como a mellores oportunidades, acaba agora o gol deste xogador no minuto 2 de Donato. Lanzamento de Rey Nakai no minuto 29. E agora, imos ver o desenlace deste lanzamento de falta de Donato fora. Nova oportunidade do Deportivo no minuto 31. Donato. Esta xogada podería ordear a repetición da saque da falta, porque víamos como o xogador do Español adiantaba as especies onde está situado o defensor do Español, que sale a pelota, sale cara ao balón cando está rematando Donato. Creo que aí sí que García Aranda o madrileño tiña que ordear a repetición de saque. Vían no palco presidencial Augusto César Lendoiro e tamén o alcalde da Coruña, Paco Vázquez, que levaba na Liga Española algo así como a 10 anos en visitar Riazor, pero ninguén neste día histórico quere perderse esta cita. Fago que fago Barcelona, fago que fago Zaragoza de Chechu Rojo. Deportivo con este resultado é campeón de liga. A máis fecharía a temporada dun feito sensacional, sendo o mellor equipo local do campeonato e facendo de Riazor todo un fortín na segunda volta do calendario. Se envío longo de Galca, tuvo control de Fran, dobraba Romero a Fran, o envío do capitán cara arriba na busca de Salmiña. E a falta que sufriu o brasileiro, o cartón para Toni de la Mazán. Sí, cartón por la retiración das faltas, é o único motivo por lo cual García Aranda indica o segundo cartón que ve un xogador do Español e o segundo cartón do encontro. Lembremos, o primeiro delos foi Arteaga por la protesta na sinalización dun posible penalti a prol do Español. Este segundo cartón para Toni de la Mazán. Tapou a falta Deportivo. Xoga Romero, a presión de Quique de Lucas, tamén de Toni de la Mazán. Que bonita agora a parede entre Fan e Romero. Recupera ainda o capitán do Deportivo, que xoga cara atrás con Mauro Silva. O brasileiro apoiándose en Jokanovic no centro. Va a ser una buena referencia en este choque. Jokanovic y Mauro Silva. Tocó yugoslavo, caro brasileiro. Mauro Silva con campo por diante.
algunhas indecisións de Mauro Silva, acabou o balón nos pés de Mora, que sacou alto, pero volve recuperar o Deportivo. O Español apenas ten o esférico, o balón nos seus pés, máis de 30 segundos. Está a recuperar con moitísima facilidade o cadro de Iureta. Ataca pola banda esquerda Romero, presionado por Sol de Vila. Romero con Fran, que entra diante de la Cristóbal. A buscar a acción individual Fran. Que bien está xogar o Deportivo abrindo. Non hai ocos na banda esquerda. Xogo conxunto galego cara a banda dereita. Parede entre Víctor e Manuel Pablo. E está a desbordar o Deportivo conxunto de Paco Flores. Manuel Pablo, centro cara a Roy Macaio. Remate Macaio. Gol, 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 gol. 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 Do Deportivo segundo. Roy Macaio holandés. O tulipán holandés acaba de marcar na Liga Española o seu gol número 22, o segundo, e a festa e casi que a sentencia en Riazor, porque o Deportivo cada vez está máis, pero que máis preto do campeonato de Liga. Que gran acción do Deportivo. Unha xogada que principiou na banda esquerda nos pés de Romero e de Fran. Non había ocos aí, moveu o balón cara ao centro Deportivo, buscou a banda dereita, a parede de Manuel Pablo de Víctor, o centro de Manuel Pablo, e como non, home da pegada, home do olfato goleador en Riazor, holandés Roy Macaio, o herdeiro de Van Basten, como din en Holanda, acaba de marcar o 2-0 en Riazor no minuto 34 desta primeira metade. O centro de Manuel Pablo e o gol de Roy Macaio. Macaio adiantándose a Sol de Vila e superando despois a Mora. 22 goles leva esta temporada Roy Macaio e a súa mellor marca goleadora como futbolista. Non alcanzar esos números no fútbol holandés, nin tampouco no Tenerife. E deses 22 goles, 18 marcou nos en Riazor. Se Riazor está a ser un fortín esta temporada, esta será gran baza do cadro de Irureta. A pegada, a capacidade goleadora de Roy Macaio tamén está a ser desequilibrante. Leva 22 goles na Liga Española e ningún deles de penalti. Que mérito o de Roy Macaio na súa primeira temporada no Deportivo. Supera os 21 goles que no seu día marcara Rivaldo. E comeza o holandés a facerse un oco no corazón da afección do Deportivo. Que desan, siguen o están a pasar os 36.000 afeccionados que ateigan Riazor. Día histórico, 19 de maio de 2000, o Deportivo gaña por 2-0 diante do Español, o finalista da Copa do Rei. O Deportivo está a levar con moita comodidade o choque e o equipo de Irureta está moi pero que moi preto do título de Liga. Ataca o Español, o balón cara aquí que de Lucas, o lanzamento de Lucas, aparece Naivete, salva Marroquí. Non só traballo dos goleadores, tamén dos defensas. Que ocasión do Español no minuto 36. A volea de Lucas, o centro de Rullé García dende atrás e a rapidez da colocación dun central do Marroquí Naivete. Que gran ocasión acaba de ter o conxunto de Paco Flores. A mellor do encontro, o centro de Rullé García, volea de Quique de Lucas, a saída en falso de Jackson Go. E que fino, que fillo estivo o camerunés o marroquí Naide. Escoita nas bancadas, guerra de campeón. A xogada anterior non ha dito dúbida alguna, é dicir, Naivet saca o balón moito antes de que ni siquiera tiña contacto coa liña de gol, con o cual non ten dúbida alguna pesas os brazos erguidos de algún dianteiro do Español. Moi limpa cada agora este choque e vai a festa nas bancadas. 36.000 afeccionados e todos os milleiros de afeccionados que hai ao redor de Riazor. Sacaron do campo, no Pazo dos Deportes hai 8.000 xiareiros presenciando este choque. Este é o 2-0, centro de Manuel Pablo e o gol de Roy Macaio. Nos 5 últimos encontros que xogou o Deportivo no seu campo en Riazor, en todos eles marcou ese xogador, ese dianteiro Roy Macaio, que está na primeira convocatoria que deu o seleccionador holandés Frank Rijkaard para a Eurocopa, que se disputará no mes de xuño precisamente nos Países Baixos, en Holanda e tamén en Bélxica. Xoga o Español, o Sol de Vila, apoiase Sol de Vila no seu compañero en Sergio, abre Sergio para a banda esquerda onde está Rullé García, este con Galca, retrasa o romanés,
O balón que tenta sacarlo e sempre con pases longos Rullé García. Un pase del tivo, unha gran ocasión Quique de Lucas, e agora dianteiro non controlou co peito. A coa defensa do Deportivo recuperou o Español no centro, Quique de Lucas. A acción de Quique de Lucas marchaba nun primeiro momento de Mauro Silva. Apareceu Fran, tocou o brasileiro. E agora por moi pouco non aumentou o contragolpe este xogador holandés Roy Mackay, 22 goles na Liga Española, 18 deles en Riazor. E o gran argumento ofensivo do equipo galego. Estamos a ver de novo a gran ocasión do Español, o remate de Lucas e a intervención de Naivet. A intervención de Naivet e a ledicia de Roy Mackay. Un día de festa na Coruña. Os afeccionados que piden que brinque o palco presidencial. É curioso, porque Irureta segue de pé, é como a sempre calculador. En ella que come más nervioso. Non dá nada por gañado o adestrador vasco. Un que a fin de semana pasada superou a cifra dos 400 encontros na primeira división como adestrador. Un home sempre vencellado a equipos do norte. Estreouse na primeira división na temporada 88-89 co Logroñés. Despois estivo 4 temporadas en Oviedo, unha en Santander, unha en Bilbao, dúas en San Sebastián coa Real Sociedade. Chegou a Vigo, levou o Celta a Copa da UEFA. E agora no seu segundo ano do Deportivo, non será o último porque xa renovou para vender a temporada, está a 50 minutos de que o Deportivo se convierta en campeón de Liga. Sacou con rapidez de banda o conxunto de Paco Flores, podían ir dándolle instruccións aos seus xogadores. E quen vai sacar de portería é Jackson Wu. Estamos xa por enriba do minuto 40 desta primeira metade en Riazor. Deportivo 2, Español 0. O título de Liga moi preto das vitrinas do Deportivo, e tamén os 500 millóns de pesetas que se van repartir como premio aos xogadores do conxunto galego. 500 millóns a repartir entre todos eles. O Deportivo que a vindeira temporada estará xa na elite do fútbol europeo. No comezo do ano 2000, neste 19 de maio, o equipo galego moi pero que moi preto ás portas de ser campeón de Liga. No seu día, Xosé Ramón colleu a Copa do Rei, despois Fran a Supercopa. E o capitán que posiblemente fixa el que me levante a Copa que proclama o Deportivo campeón de Liga da temporada 1999-2000. Sería o noveno club na historia do fútbol español, e curiosamente tres clubs que algún día chegaron a alcanzar un título de Liga: o Betis, o Sevilla e o Atlético de Madrid. Pois esta temporada consumaron o seu descenso a segunda división. Ataco Deportivo pola banda esquerda, parede entre Fran e Romero, moi longo envío do capitán. Aparece Soldevila que retrasa pro seu guardamallas, que xoga Mora. Estamos nos últimos minutos desta primeira metade, no 43 a en Riazor. Deportivo 2, Español 0. Toni Belamazán cara a Sergio, este que o romanés Galca. Toda Galca co seu capitán, con Arteaga, buscaba unha parede. O novo envío do romanés buscando a carrilla do capitán do Español pola banda esquerda. Aí no Curruncho, Arteaga, tras del dous xogadores do Deportivo e outros tantos agardando xa o centro de Arteaga. A colocación, a concentración e a orde que está tendo o Deportivo, a verdade que de mérito. A falta agora de Víctor, a falta que sufriu Tamudo. Unha nova acción a balón parado, unha acción de estrategia que vai sacar o conxunto de Paco Flores. O envío do romanés Galca cara o segundo pau, onde está Pochettino, peiteou o xogador arxentino, non conseguiu rematar. E o balón que será de banda pro Deportivo. É habitual nesta segunda volta que en Riazor o Deportivo se intente case que sempre todos os seus choques na primeira metade. A única vez que non aconteceu iso foi ante o Zaragoza. E foi curiosamente o único choque da segunda volta que non gañou o Deportivo, acabou empatando.
Escoita, vamos xa tamén nas bancadas a Rianxeira. Que ben están a pasar os 36.000 afeccionados a Coruña hoxe. Ergueuse como un mosaico branco e azul. Había bandeiras nas casas, nos coches, no mercado, nos arredores de Riazor. Reuníanse milleiros de xeareiros. E as estimacións da policía dicían que se o Deportivo é campeón de liga, agárdanse na fonte de Catro Camiños uns 100.000 afeccionados. Xoga o Español pola banda dereita, Cristóbal. Me gusta algún compañero que o calcaño deixaba ese balón camudo. Estamos a no minuto 45. Esta primeira metade vai chegar ata o minuto 47. Dous minutos para que remate este primeiro tempo en Riazor. Gaña Deportivo, que apenas pasou apuros neste primeiro tempo. A ocasión máis perigosa do Español foi case que o único lanzamento a portería do conxunto de Paco Flores. Un remate de Lucas que vende a mesma liña de portería. Sacaba un marroquín a Ibet. Falta que sofre Xalmiña deste xogador de Rullé García. E a falta que saca San Mauro Silva co seu compatriota, con Xalmiña. Abrindo xogo cara esquerda onde está Romero. Apóyase Romero no capitán en Fran. Vai o apoio Xalmiña, tamén Mauro Silva. Xoga Fran con Jokanović. Jokanović con Xalmiña, o balón nos pés do Yugoslavo. Toca Deportivo no centro do campo e o único que presiona aí é Quique de Lucas e el Candon B tamén o axuda a Tambudo. É un invitado a esta festa o Español. Iso é un equipo que se comentou ao longo desta semana, ainda que obviamente non confirmou ningún xogador, que se debería estar primado polo Barcelona cuns 300 millóns de pesetas. O único que dixo Barcelona, en palabras do seu vicepresidente Joan Gaspar, foi que o Barcelona actuaría como no seu día actuou co Tenerife e tamén co Valencia. Ataca o Español pola banda dereita, falta. A falta que asumiu o colexiado García Aranda. Estamos moi pretos ao minuto 47 desta primeira metade, festa en Riazor, porque o Deportivo está a solventar pola vía rápida o encontro ante o conxunto catalán. Gaña o Deportivo por 2-0 con goles de Donato de Macai. Na final anterior o Deportivo xogouse un cartón que ao final non se llamosou García Aranda, pero si poidera verlo. O Español dende atrás e arestora colexiado García Aranda a subir ao final da primeira metade en Riazor co marcador de vantaxe clara do equipo galego. Deportivo 2 con goles de Donato e de Macai. Español 0. E como hai máis para pechar esta primeira metade, esa aperta de Donato cos seus compañeiros. Veo Deportivo moi preto o título de Liga, pero faltan aínda 45 minutos da segunda metade. Estamos en Riazor en tempo de descanso. Todo preparado en Riazor para que principie esta segunda metade entre Deportivo e Español. Gaño conxunto galego por 2-0. Marcaron no primeiro tempo Donato e Roy Macai. E o conxunto de Javier Irureta está moi pero que moi preto de ser campeón de Liga por primeira vez na súa historia. 45 minutos faltan de incertidume. 45 minutos de suspense en Riazor. Nin Irureta, nin tampouco Paco Flores fixeron trocos no tempo de descanso e mantéñense os mesmos 22 protagonistas en Riazor. Lembremos que no Deportivo está Songo na portería, Manuel Pablo, Donato, Naibete Romero na defensa, no dobre pivote Mauro Silva e Jokanović, por diante Víctor Xalmiña e Fran, e como xogador máis adiantado holandés Roy Macai. No Español, Mora na portería, 4 defensas, Cristóbal Soldevila, Poquetino Rullé, 4 centrocampistas, Belamazán, Sergio Galca e Arteaga, e dous xogadores en punta, Tamudo e Quique de Lucas. O Deportivo está 45 minutos de ser campeón de Liga este 19 de maio do 2000
no que o conxunto galego, e tal como se desenvolveu a primeira metade, pois moito teria que cambiar este segundo tempo para que hoxe non fose un día de festa na Coruña. No primeiro tempo, o equipo de Paco Flores, un equipo que non marcou ningún gol nos 4 últimos encontros da Liga Española, no primeiro tempo tan só creou unha ocasión, unha ocasión en 45 minutos nun remate de De Lucas, iso si perigoso, pero foi o único argumento ofensivo do conxunto catalán. Centrou cos esta segunda metade con 45 minutos por diante, unha cita histórica do deportivismo, do fútbol galego, porque sería o noveno club na historia do fútbol español que se proclamase campeón de Liga. Un día tamén importante para Irureta porque hai 14 anos que un técnico español non é campeón de Liga. O último foi Luis Molón e co Real Madrid na campaña 85-86. E de feito, este mesmo día, o 19 de maio, nun medio de comunicación, nunha enquisa entre todos os adestradores da primeira división, todos, agás o técnico do español Paco Flores e o técnico do Barcelona Luis Van Gaal, daban como favorito indiscutible, sen dúbida ninguna, o Deportivo. Seguen facendo exercicios de quecemento, está Pauleta, está Jaime, está Scaloni e Turu Flores. E posiblemente algún destes xogadores entre na segunda metade, como é habitual, e tan técnico que nos segundos tempos acostuma a reforzar sobre todo o centro do campo, pois precisamente para que o seu equipo non perda aí fortaleza, nin tampouco oxígeno, e tamén a dianteira. Anterior xornada en Santander, no Xardinero ante o Racing, na segunda metade entrarán Pauleta, Turu Flores e Jaime, estes tres xogadores tamén están a facer exercicios de crecemento. Ataca o conxunto galego pola banda dereita, a banda dereita onde Manuel Pablo tivo unha gran primeira metade, onde ele asistiu para que o holandés Roy Mackay no minuto 34 marcase e casi que sentenciase este choque, marcase o 2-0 diante de Mora, o guardamalla titular neste encontro do conxunto catalán. Sacou de banda o español, que xoga no centro do campo, e ataca Estora pola banda dereita. Cristóbal salta con Quique de Lucas, buscaba a Quique de Lucas, o seu compañeiro Tamudo, a presión de Tamudo, a indecisión do defensa Deportivo, tocou finalmente Tamudo, pero chapou o camerunés Jackson Bo. En calquera caso, o árbitro xa indicará saque de portería a prol do Deportivo. O español que non se xoga absolutamente nada neste encontro, tan só, como digo, seu técnico, a honra de ser profesional e gañar este choque, pero que na primeira metade disipou todas as dúbidas o Deportivo, non lle deu marxe o conxunto catalán. En 2 minutos marcou o Deportivo e no minuto 34 sentenciaba. Nova falta que asubía García Aranda, e na primeira metade mostrou 2 cartóns amarelos. E na primeira metade Rafael tampouco tivo demasiado traballo. Non, a verdade é que foi unha labora pois, bastante doada, acertou no esencial, aunque sí que é certo que houve unha xogada conflictiva na área do Deportivo, que non entendeu como penalti, sino que interpretou posición antirreglamentaria do xogador do Español. Non está a ter complicacións no encontro e tampouco se está a buscar o madrileño internacional. Un árbitro internacional neste choque en Riazor, a paciencia dos afeccionados, vai a festa que se está a vivir esta tarde nas bancadas do campo coruñés. A mellor entrada dos últimos anos, nunca un encontro levantara tanta expectación como esto. Lanzamento agora de falta de Salmiña, lanzamento moi desviado, primeiro tiro a portería deste segundo tempo e chega no minuto 5 Salmiña, que vemos que marchaba cos seus anéis, anéis que lle molestan. Non, que o árbitro indicoulle que se o retirara. É dicir, non pode xogar un xogador con anéis, non pode participar, igual que con cadeas ou con collares no pescozo. O regulamento o prohíbe, porque, máis que nada, pola perigosidade que pode contraer tanto para o propio xogador que o leva como para os seus compañeros ou contrario. Pois este é o momento, non se o brasileiro Salmiña entrada a seis anéis e outora, Jovian. Xoga o Deportivo. Casos bien las bancadas, dos aficionados, ya saben también cómo está el terreno de xogo. Es que
Os Xeareiros do conxunto galego recibiron o Deportivo un fermoso mosaico nas bancadas e con milleiros de papeliños que daban un aspecto moi propio de campos arxentinos. A verdade é que o Deportivo ten varios jogadores arxentinos, está Turi Flores, está Escalón, tamén está Surrer, precisamente ningún deles está a toda agora no terreiro xogo. Turi Flores que no seu día xa fora campeón da Liga Arxentina e que un home máis que se leva moi ben cos arxentinos do Español, co porteiro Caballero e tamén con Martín Pose. Xoga o Deportivo dende atrás, Donato e Naivet, a parella de centrais do conxunto galego, a vez que tivo que intervir na primeira metade na mellor ocasión do Español e fixo con moitísima seguridade. O conxunto catalán por mediación de Galca, que abre para a banda dereita. Nesa banda dereita está Cristóbal, tamén está Toni Belamazán. Continúa co balón o lateral dereito do conxunto catalán. Cristóbal retrasou, jogaba con Quique de Lucas. Novo Español, esférico da banda dereita ata a banda esquerda, onde está o capitán Artiaga e tamén Rullé García, que sube ataque. O envío malo de Rullé García, aparece Manuel Pablo de nova carrilla do Canario. Que percorrido e que encontro de Manuel Pablo na banda dereita do seu equipo. Está Manuel Pablo a Rui Macaín, non digo as cousas claras, xogou para atrás e aí con moita paciencia, con tranquilidade, xoga o Deportivo. Jokanović con Manuel Pablo. Manuel Pablo cara atrás, cara a Víctor. Xoga Víctor de novo co Iugoslavo, con Jokanović. O envío de Jokanović cara a banda esquerda, agora sí anticipouse o defensa, o centrocampista do Español, Toni Belamazán, tentou sair nese contragolpe, pero apareceu este xogador, Naivet. Estou segura está a parella central do Deportivo, Naivet e Donato. É curioso porque Irureta esta temporada probou na liña defensiva moitísimas variantes, xa ben porque César estivese mancado, porque algún dos xogadores estivese lesionado, mesmo porque Naivet estivese concentrado coa súa selección, pero é certo que tanto Donato, Surrer, César e Naivet están a dar esta temporada un gran rendemento deportivo aí no centro da defensa. E vemos o primeiro troco do conxunto catalán. Marchou Soldevila, entra Nando neste minuto 9 da primeira, da segunda metade en Riazor. Pois tampouco vai trocar demasiado de buxo de Paco Flores, porque simplemente marcha un central como Soldevila, entra outro con maior experiencia como o ex-barcelonista Nando. Os xogadores que esta semana pues estaban no punto de mira de todos os medios de comunicación, esa famosa prima de 300 millóns do Barcelona, e de algún xeito pois os medios de comunicación buscaban o home do maletín, quen ia facer de intermediario. Algún ex-barcelonista, estaba aí Roger García e tamén estaba Nando. A mentras vemos que persiste a polémica cos xogadores do Deportivo que quedaron fora da convocatoria, pero queren estar aí, moi preto do banco, pero non pode estar. Desde aquí o árbitro sí que fai cumplir o regulamento con criterio, porque os xogadores non convocados non poden estar no lugar que estaban situados. Hombre, eu comprendo que pola emoción e os nervos queran estar ali, pero o árbitro ten que facer necesariamente cumplir o regulamento, que determina que no banquiño somente poden estar os xogadores convocados e o carón del mesmo somente pode estar persoas autorizadas, neste caso os reporteros gráficos ou algún as padiolas da Cruz Vermella ou algunha cousa así, pero nunca os xogadores non convocados, como neste caso estaban. Bueno, pois é unha tema que teñen os xogadores. Digamos a Ramis, tamén digamos por aí a Basile, tamén a Fernando, pero está moi atento a todo iso o colexiado García Aranda. Seguimos en Riazor, estamos a no minuto 11 desta segunda metade, gaña o Deportivo por 2-0. O conxunto galego non depende de nada do que faga o Barcelona e tamén o Zaragoza nesta xornada. O Deportivo, con puntuar, xa o sabía, acabará esta temporada 1999-2000 como campeón de Liga. Mal agora o despese de Manuel Pablo. Ese era Pauleta, se iba a facer exercicios de quecemento. Pero hasta agora o único que fixo algún troco foi Paco Flores. O lanzamento desviado do conxunto catalán, que insiste neses disparos dende lonxe, é que lle custa moito combinar cun home como Tamudo,
en la primeira metade foi quen de meterse entre a defensa do Deportivo e facer algún desmarque e levar aí algún perigo. Vemos aí a Scaloni e a Pauleta, tamén enviamos a Jaime, ese mellá que vai ser o centrocampista, un dos primeiros trocos que pode facer Irureta. Jaime e Turu Flores estaban mantendo unha conversa co técnico vasco do Deportivo. Todo ese balón, Rullé García sacará de banda o Deportivo. Vai cara ese balón o canario Manuel Pablo. Manuel Pablo con Salmiña, non controlou o brasileiro, pero o balón controlado no peito por Tamudo. Busca Tamudo, seu compañeiro no ataque, a Quique de Lucas. Aparece aí Romero, tamén estaba moi atento Donato. E quen saco perigo é Jackson Go. É a primeira vez que se aproxima o consulto visitante, o envío de Tamudo cara este xogador, cara Quique de Lucas. Pero de novo, a defensa moi atenta do Deportivo desta volta. Estaba Romero, tamén estaba Donato. E tras deles, chegaba xa un marroquín aí ver. O segundo troco no español, entra Martín Fose, marcha Toni Belamazán. Este é un maior troco, un troco con maior vocación ofensiva do conxunto de Paco Flores. Porque, como dicíamos, Martín Fose dos xogadores que chegan no mellor estado de forma a este final de temporada no español. O balón que colgaba Arteaga, non había aí ningún rematador, xa en xa dous xogadores do Deportivo a presionar, que ven marchou agora Cristóbal. O envío cara atrás, o remata revira volta de Lucas, e de novo oportunidade do español. Esta chega no minuto 14. E no primeiro tempo que nin quedou a Songo, foi Tamudo de Lucas. E nesta segunda metade este xogador, Quique de Lucas, quen se mantén como xogador máis perigoso do seu equipo. Acción de Cristóbal e despois preparou el o lanzamento a volea e a súa reviravolta desviada. Acabou o conxunto galego. Toca aí na banda dereita Víctor cara Salmiña, novo centrocampista con Mauro Silva. Malo envío de Mauro Silva cara a Jokanovic. Loita por ese balón Salmiña. Está tamén Fran, o capitán, que é quen aguanta, busca Salmiña. Este mágoa que non controlou o brasileiro, ainda que semella que estaba a acción anulada por fora de xogo. Asistente era de Fran para este xogador, para Salmiña. Ese é o fora de xogo que asediou García Aranda. Xoga o español dende atrás, busca na saída Pochettino, algún compañeiro, da co seu compatriota con Martín Fose. E tan só dous minutos que entrou no terreo de xogo. A partida de Martín Fose cara a banda dereita, con centro español, hai tres xogadores do conxunto catalán agardando un remate. Aí vai o centro, área de Jackson Go, e a seguridade do porteiro camerinés. E o nerviosismo e tamén o acento de desesperación de Quique de Lucas. O centro de Quique de Lucas, que peta nas costas de Mauro Silva. Aí toda a vantaxe para Jackson Go, e apenas tivo que intervir neste choque a toda hora. Feito Martín Fose cara atrás, xoga con Arteaga. Estaba acción individual o capitán, perdeu o balón e de banda sacará o Deportivo. Hai tranquilidade nas facianas dos xogadores do conxunto galego. E vemos tamén como vai chegar o primeiro troco do Deportivo. Vai entrar Turu Flores, e unha das ovacións da tarde pro goleador do conxunto galego. Roela cae a cerca deste co brasileiro Salmiña. E escoiten os aplausos para este xogador, un dos grandes protagonistas de que o Deportivo este moi preto do título de Liga, de que estea durante 27 xornadas consecutivas como a líder. A eficacia goleadora de Roela cae, 22 goles, a súa mellor marca goleadora como profesional. O gran argumento do Deportivo en Riazor, que no campo coruñés marcou 18 goles. A verdade é que na súa primeira temporada no club galego a aposta non pudo ser máis firme e con tan bo resultado. A prueba marca de 21 goles de Rivaldo. Non acabou a de Beto, que chega aí no corazón da sección coruñesa.
pero un hombre que día a día comienza a tener un mayor protagonismo. Roy Mackay, quien entró por él, fue el argentino Turu Flores, otro de los auténticos ídolos de esta afección. Un Turu Flores que era un secreto a voces. Él, Scaloni y Schürrer, que finalmente Deportivo acaba como campeón de liga, a un dos jugadores, os que llevan a dedicar o título E o pelusa, a Diego Armando Maradona. Estamos en el minuto 17 de esta segunda mitad de Deportivo 2, Español 0. Os problemas do conxunto catalán para sair co balón controlado, recupera o Deportivo a saída con forza dende atrás de auténtico pulmón deste equipo de Mauro Silva. Jogatur Flores con Salmiña, apertura de Salmiña cara a Víctor, o lanzamento de Víctor outra vez eido. Que gran ocasión do Deportivo no minuto 18, lanzamento a cruceta de Víctor, a recuperación no centro do campo, o contragolpe de Mauro Silva, Turu Flores, esta Salmiña, e acción culminou na Víctor. Que gran ocasión de Víctor neste minuto 18, a primeira gran oportunidade do Deportivo no segundo tempo. Estivo moi preto o terceiro gol do choque. O novo plasma se nos do Deportivo a eficacia e a pegada deste equipo. Crea poucas oportunidades, pero as que crea, aí as teñen. Dous goles e un lanzamento o travesseiro da portería de Mora. E a Levicia que segue nas bancadas de Riazor. Estoupan os afeccionados, os 36.000 afeccionados que acollen este campo. Toca o Español, perdía o esférico remanés Galca no centro do campo, non chegaba a Rullé García. E hemos repetido o sensacional lanzamento de Víctor, o centrocampista. Unha ocasión que chegou no minuto 18 desta segunda metade. O banco do Deportivo no que se mantén o suspense, un suspense que cada vez é menos, porque coido que tal como está en contra o Deportivo, que non perde en ningún momento a colocación, a liña de 4 defensas manténse igual, o doble pivote en ningún momento deixa de apoiar a zaga, tampouco con un perde de vista o xogo das bandas de Fran e de Víctor. A colocación, a orde que está o Deportivo, todo a unha garantía, todo un aval, e tampouco o Español pois vai para arriba. De feito, as bancadas están cantando xa a brincos iso de campeón, campeón. Dezanove minutos levanse disputados desta segunda metade, 26 minutos para que cheguemos ao minuto 45 neste 19 de maio de 2000. E o fútbol galego, o fútbol coruñés, está moi preto de marcar a página de ouro da súa historia. Na década dos 90, a man da Arsenio Iglesias chegou a Copa do Rei, chegou aquel Super Depor, chegou despois a Supercopa no ano 95. Agora, ese salto de calidade e un chanzo máis o Deportivo, e espero o conxunto galego está alumiando xa o título de Liga. Tres veces quedara o Deportivo na súa historia no segundo posto. Os segundos postos máis recentes o da campaña 93-94, o famoso penalti de Miroslav Jukić, despois na 94-95 tamén repetivo o segundo posto, e na temporada 49-50 o Deportivo tamén fora segundo. Despois deses tres intentos, todo se mella que nesta campaña 99-2000 o Deportivo vai a estar no máis alto onde estivo durante 27 jornadas, 28 se contamos a este encontro. Non chega Martín Pose, adiántase Jokanović, a saída co balón dende atrás do Deportivo, quen xoga o capitán Fran. Tocando o centro do campo Deportivo, chega dende atrás Mauro Silva. Aguantaba o brasileiro, deixaba para Donato. De novo esférico despois de Mauro Silva, xunto a ele está Jokanović, moi preto tamén está Salmiña que recibe. Abre o xogo Salmiña cara a banda dereita onde está Manuel Pablo, Manuel Pablo con Víctor. A presión do conxunto catalán, moi tímida.
e a presión da que se zafaba nun primeiro momento Deportivo, en la que despois non controlou o Víctor. Vexen a Jaime aí aplaudindolle os seus compañeiros, un dos xogadores que seguen a facer exercicios de quecemento. E bien tamén a Paco Flores, o técnico do Español, o Español que no ano do seu centenario, pois na clasificación hai moito tempo que asegurou a permanencia, non aspirou a moito máis. Leva máis dun mes centrado na final da Copa do Rei, que disputará ante o Atlético de Madrid o día 27. E neste encontro, neste día 19 de maio, está de invitado de excepción en Riazor para esta festa. As protestas de Sergio diante de García Aranda, pero está sendo encontro limpo e sen ningún tipo de problemas para o colexiado. E yo mellor podemos decir del, ¿no?, que un pase totalmente desapercibido, que as súas decisións non teñamos nin que comentalas, de lo bon que todo discurra tal e como está a acontecer agora mesmo. Ese que dían era Sergio, este Mauro Silva, un dos motores do Español, este o motor do Deportivo, un dos superviventes, en aquel ano 1994. Un ano no que, nos últimos anos, no que Mandalay Bosman, no mundo do fútbol, non só español, sino no fútbol europeo, pois o Deportivo está preto do título, un equipo no que habitualmente xogan xogadores españois, Romero, Manuel Pablo, Víctor, son estos tres titulares indiscutibles. Despois hai un galego que, bueno, ten sempre unha praza segura, que o capitán Fran. Despois hai xogadores como este, como Jaime, como César tamén, pois que case sempre teñen unha oportunidade no conxunto de Javier Iguez. Vai chegar o segundo troco en Riazor, chegando no minuto 23 desta segunda metade. Aplausos para Jokanović, o seu sustituto, e Jaime, o ex do Real Madrid. Jokanović, o sustituto do bancado Flavio, o brasileiro que se perdeu este último encontro de liga por mor dunha lesión no seu nocello, estivo na convocatoria do conxunto, na concentración do conxunto coruñés nestes últimos días, entre os seus compañeiros, todos con unha auténtica piña, e cumpriu no primeiro tempo Jokanović o seu papel neste dobre pivote. Saca de banda o conxunto catalán. Vemos tamén que entrou Serrano no conxunto de Paco Flores, neste minuto xa casi que 25, no 24 na segunda metade. Entrou Serrano, se marchou Foita Muro, que foi dos máis activos no primeiro tempo no seu equipo, pero desapareceu prácticamente do terreo de xogo nesta segunda metade. Ele casi que todos os seus compañeiros, agás Quique de Lucas. Xogou o Español no centro, tocaba cara atrás Martín Pose. Viste pola banda dereita o conxunto catalán. Pero o balón os pés do Romanés Galca con Martín Pose. E la vende atrás Rullé García, o centro de Rullé García, área de Jackson Goy, aí neses balóns altos, e diante de Serrano, a seguridade do porteiro camerunés do Deportivo. ...44 goles recibiu esta temporada o Deportivo, eleva xa 66 o seu favor, é o segundo equipo máis goleador da categoría. Saca falta Donato Caranaivet, devolve o esférico marroquí o hispano-brasileiro, un vivo longo de Donato na busca de algún compañeiro. Está o argentino Tú Flores diante, pedía un empurrón, pero o que sinalou o colexiado foi que fixo o control coa man. Nesta acción de Turu Flores diante de Nando, sacou o conxunto catalán. O Español de Paco Flores, que leva 5 xornadas consecutivas sen gañar, está a atravesar unha gran seca goleadora. Vai chegar con eses malos resultados e con esa seca goleadora a final da Copa do Rei. E que a comodidade coa que está o Deportivo a xogar este choque, eu creo que moi poucos afeccionados a agarraron.
falta de Roger García, Víctor. Muchísimo mal gesto de lateral izquierdo del conjunto catalán. Ataco deportivo por la banda derecha. Y ahora las protestas de Víctor. Ataco de banda con rapidez Arteaga en la busca de Pochettino. Sale bien de atrás. O español Arteaga. El pase de Arteaga era cara a Martín Pose. Saltó de nuevo argentino. Ese balón queda muerto en el centro. E a él chegou o brasileiro Salmiña, que xoga coa súa perna esquerda. Salmiña con Jaime. Jaime de novo con Salmiña. Salmiña con Víctor. Buscou Víctor o caneo diante de Rullé. De banda. Sacará Manuel Pablo. Deixan aí. Ese a Couba. A Macai, creo que era tamén Schurrer. Estamos 3 de pé. E faltan aínda máis de 15 minutos para que remate este encontro en Riazor. Hay suspensa y, vamos a decirlo, de alguna manera euforia controlada en el banco do conxunto galego, por decirlo de algún xeito, porque xa están todos de pé agardando que colexiado que García Aranda ha subido final deste encontro, porque prácticamente sobra a segunda metade. E quien segue de pé, quien segue a vivir o choque, con moitísima tensión e o técnico, Javier Urueta. A impotencia do español, reflexión de estación do capitán de Arteaga. Sacou de banda Manuel Pablo Pradonato, un vío longo do hispano-brasileiro. Na busca de Turu Flores, que arestora tras a marcha de Roy Macaio, home máis adiantado do Deportivo. Acaba Rullé García. O español dentro do centro. Deixou ese balón Pochettino para Rullé. De novo aparece Donato no centro da defensa do Deportivo. Jaime, viene con Mauro Silva. A saída do Deportivo dentro atrás, tocando, creando ocos, o balón que chega os pés do argentino Turu Flores. Aguantou moito Turu Flores, chegaron despois os centrocampistas do español. Recupera o conxunto catalán e o capitán Arteaga. Para ninguén, porque apareceu aí como un tapón no centro do campo Jaime. E de novo tranquiliza o xogo deportivo. Ten o balón, ten o esférico, o conxunto galego está a xogar con comodidade e gaña por 2-0 no marcador. E pasan os minutos entre os berros das bancadas para que García Aranda subir ao final do encontro. O lanzamento agora de Víctor moi perigoso. Os últimos disparos á portería do Deportivo, as últimas ocasións de perigo nos pés deste xogador, de Víctor. Este último lanzamento que chega no minuto 29, no 18 chegou un tiro traveseiro do centrocampista do Deportivo. Quien está a hacer ejercicios de quecemento, mismo a falarse con Irureta e o portugués Pauleta. Están ahí a Manel, también a Schurrer. Todos de pé, aguardando que o colexiado García Aranda ha subido final, pero que falta muchísimo. Ainda un cuarto de hora. Un cuarto de hora de festa en las bancadas de Riazor. Xogo deportivo na Ibete Donato, pasando con facilidade xa Almiña cara Manuel Pablo. O toque de primeira es de Manuel Pablo na busca de Víctor na banda dereita. Chegou ese balón Víctor. Levando a sacar o conxunto de Paco Flores. O pouco fixo no segundo tempo. Lanza un lanzamento a portería de Quique de Lucas. Estamos xa no minuto 30 desta segunda metade en Riazor, Deportivo 2, Español 0. Leva Jaime no centro, para Donato, este con Salmiña de primeira so brasileiro, controla Manuel Pablo, diante de Manuel Pablo Arteaga, que recupera en Martín Pose. Xoga o Español, que perde o esférico. A saída dende atrás do Deportivo, apoiándose en Turu Flores na busca de alguna triangulación, de alguna pared dos xogadores do Deportivo. Recupera a defensa do español. Busca algún apoio Nando. Da con moi poucos. Xoga na banda dereita con Cristóbal. Xoga con Martín Pose. Muitísima mobilidade até agora de Martín Pose. Aparecía tamén esa opción Serrano. E o romanés Galza. Este é Cristóbal. Os pasos dende as bancadas pro conxunto galego. E uns problemas no centro do campo
como aconteceu na primeira metade e como está a acontecer neste segundo tempo, para o conjunto catalán. Non encontra ocos español, xoga Pochettino con Martín Pose. Martín Pose tentando facer a parede con Serrano, a recuperación do Deportivo e a falta que asubía García Aranda. Impotencia do español, euforia a que se vive en Riazor, porque cada vez falta menos para que o Deportivo faga historia no fútbol español. Flores e Martín Pose son dos dos jugadores argentinos que están na escola norte de Río de Sogo. Tamén está aí Pochettino, e non está aí Caballero, curioso, porque Caballero é o titular indiscutible do conxunto catalán, pero apostou Paco Flores neste choque por este xogador, por Mora. Cruz Flores coincidiu na súa época en Vélez Sarsfield, tanto con Caballero como con Martín Pose. Foi a mellor época, cando menos a máis exitosa, de Cruz Flores, porque con ese equipo, con Vélez, gañou a Liga Argentina, gañou tamén a Libertadores e gañou a Intercontinental. O berro de campeón que non cesa, non cansan os afeccionados de Riazor. Salmiña, acción individual de Salmiña, xa para galería o que fai agora o brasileiro. Perdeu Manuel Pablo. A recuperación do español, Rubén García, que xoga con Martín Pose, o argentino. Xogaba dende atrás Mauro Silva, e a falta do xogador brasileiro do Deportivo. O lanzamento agora sobre a portería de Jackson Go. Novo susto sobre a portería do camerunés. Este é Sergio. O lanzamento que chegou no minuto 34. Esta segunda metade. E como sempre, son tiros lanzanos do español. Unha pancarta en referencia do vicepresidente de Barcelona, Joan Gaspar, que nas horas previas a este choque dicía que o club catalán faría no, o que o seu día fixo co Valencia, tamén co Tenerife, algo que despois algúns xogadores desvelaron que houbera primas que lle deran na última xornada de Liga o título de Liga o Barcelona. Pero neste ano 2000, neste 19 de maio, vai ser imposible que a victoria este título de Liga fuxa de Riazor. Unos 300 millóns de pesetas que tiñan de primas os xogadores do español foron estímulo suficiente. Que o terceiro troco do conxunto de Javier Irureta neste minuto 34. A ovación para este xogador, pro brasileiro Salmiña, e quen vai a entrar é Pauleta, o dianteiro portugués, un home moi querido por Irureta, un home malia que ten ofertas de algúns clubs, el chega a decir que quere seguir no fútbol español, no fútbol galego, que quere seguir no Deportivo. Veremos tamén o que fai Salmiña, porque nas últimas horas o mesmo xogador Salmiña dicía que non sabía cal ia ser o seu futuro, non sabía se este ia ser o seu último, o seu derradeiro encontro en Riazor coa camisola do Deportivo. Falta a prol do conxunto catalán, está Rullé, como é que lle pega ben esas accións a balón parado. O man de Óscar García, os jugadores que marcharon de Barcelona desde o club catalán chegou o holandés Luis Ángel. Lanzamento viron no moi desviado deste xogador, de Rullé García. Os dous últimos anos no fútbol español foron de dominio do Barcelona do holandés Luis Ángel. Toma relevo o Deportivo de Irureta. Un Luis Ángel tamén que se despide este 19 de maio do Barcelona. Despedirse, hai días, anunciou a súa marcha o presidente José Luis Núñez, e tamén anunciou o técnico holandés, abandona o club catalán. Para atrás o gol Fran, na busca de Donato, carreira do hispano-brasileiro. Varios jugadores do español a presionar a Donato, tivo que sacar o balón cara a banda. Non pudo evitar Manuel Pablo, que saíse o esférico pola liña de banda. E dende aí sacará o conxunto visitante. Iso con rapidez
e como sempre con rapidez perdeu o balón. O que recuperou finalmente, xoga pola banda esquerda. En presente en todos os lados Donato. Donato e Manuel Pablo viéndonos aí. Que gran partido están a facer estes dois xogadores. Un grande encontro tanto do lateral dereito como do central. Estas son imaxes das bancadas de Riazor. Todo o que se está a vivir no campo coruñés non é nada se comparamos o que lle pode agardar o conxunto de Iureta tan pronto remate este encontro. E que hai milleiros de afeccionados a na Fonte de Catro Camiños, milleiros de afeccionados nos arredores de Riazor. Dicía a policía que unhas 100.000 persoas poden estar esta noite nas rías da Coruña celebrando o título de Liga. Saca o conxunto coruñés o balón e ataca pola banda dereita. Tocaba Jaime cara a Víctor. Envío un malo agora de Víctor cara o portugués Pauleta. Recuperou o español. Poquitino con romanés Galca. Cambio de orientación do español cara a banda dereita. En esa banda dereita está Quique de Lucas. Tamén está Cristóbal. En seu calcaño, xogador da canteira cara a Cristóbal. Se zafou moi ben desa presión e buscou un autopase. Foi Martín Pose. Perdeu o balón o español. E do contragolpe do conxunto catalán o contragolpe local. Na busca de Turu Flores ese balón non chegou argentino. Non era bo o pase deste xogador do portugués Pauleta. E estamos en Riazor xa no minuto 38 da segunda metade. Deportivo 2. Os dous tantos chegaron no primeiro tempo. Goles de Donato de Roy Macay e Español 0. Cada vez falta menos para ese minuto 45, cada vez falta menos para que o Deportivo sexa campeón de Liga. Juega bien atrás o español, Nando con Pochettino. Esta é a imaxe, unha das imaxes da jornada. Están xa os afeccionados do Deportivo a celebrar, os mesmos xogadores, os que están no banco, xunta e Iureta, están a celebrarlo. Ainda falta partido, faltan minutos en Riazor para que remate a temporada 1999-2000. O lanzamento de fora da área, como sempre, con lanzamentos lonxanos do español. Desta volta de Quique de Lucas por enriba da portería de Jackson Wu. Casi ningún lanzamento do español foi entre os tres paus da portería de Jackson Wu. O único o que este mesmo xogador, Quique de Lucas, fixe na primeira metade e na liña de portería sacou o marroquín aire. De portería saca Naivet, Algarabía, Cesta y se mantén las bancadas de Riazor. Se usa pagar, o iso se dicía na revenda, acá 80.000 pesetas por unha entrada. Por unha entrada para presenciar nesta jornada número 38, este final de temporada en Riazor, este final de temporada, pois un sabor moi precomodoso, co título de Liga. Saca Fran, encontró a Turu Flores no centro do campo. Contén o balón en Ando. Arriba en Seida. E xo a Riazor. Fixa a pasar ese balón o xogador de español era Pochettino, que recuperaba a súa posición. Martín Pose. O ataque e a saída de Jackson Go. Que seguridade a de Jackson Go e o cabreo de Iureta. E o que iniciamos, Iureta está vivido, chefe, cunha tensión. E calquera diría que o Deportivo está a 5 minutos de ser campeón de Liga. E calquera diría que o conxunto galego está a gañar por 2-0. Porque como está a sofrer o Iureta. Já quedou mancado no centro campo Jaime. Ataca o conxunto catalán pola banda dereita. Martín Pose con problemas para controlar. Ou con Cristóbal. A banda sacará o conxunto visitante. Recupérase Jaime. Achégase o final de temporada. Achégase o final deste encontro a Riazor. Esta acción aquí quedou un mancado Jaime. Sin consecuencias, porque rápidamente retomou a súa posición no centro campo. Contragolpe do Deportivo, Turu Flores con Pauleta. O ataque do portugués, un cara un de Pauleta, busca acción individual Pauleta. Entre tiro se despois moita, pero foi mora. Ataque do portugués. Tiña Pauleta, Turu Flores, quiso facer a acción individual Pauleta.
esta oportunidad. O Deportivo que llega en un minuto 41. De Pauleta, bien entrenando, de Pepetino, de Mora. Encontro muy cómodo para Deportivo. E Riazor va a ser o fortín de la Liga Española. En la segunda vuelta, Canso pusieron 2 puntos de Riazor. De 30 puntos posibles, o Deportivo acabó 28. 9 victorias y un empate. Este es el balance del conjunto de Irureta. Irureta, al polo mes de Xaneiro, él pronosticaba que si el Deportivo ganaba los encuentros de Riazor, que tenía muchísimas posibilidades de ser campeón de Liga. Eso sería eso, ganar los encuentros de Riazor. Hicieron los 6 jugadores porque 10 encuentros la segunda vuelta. Nove victorias y un empate. No perderon su campo Deportivo en un 15 de Xaneiro, en la derrota ante el Racing de Santander. Son 2 derrotas de Deportivo esta temporada en su campo. Derrotas ante el Racing de Santander y ante el Numancia. O resto, un empate. Ante el Zaragoza y 16 victorias. Y son los números que avalan el liderato y el título de Liga do Deportivo. A eficacia que tuvo en ataque. A pegada que tuvo en Riazor, que fue el mejor equipo local del campeonato. O segundo equipo más goleador del campeonato. Y todo malía que en la segunda vuelta arrastra de resultados de Deportivo como visitante. Lonce de la Coruña fue muy pero que muy mala. Pensó una victoria como visitante en toda segunda vuelta Deportivo, pero todo, que perdía fuera, recuperaba después en su campo. En Riazor, que sigue a disfrutar, porque achéganse los minutos finales, achéganse o a subido final de este encuentro. Ataco Deportivo, Turu Flores, en adiante del Turu Flores, en la derecha portugués Pauleta, no vio. Esta falta que ha sido colegiada, falta de Sergio, el jugador argentino. Sí, o árbitro xa determinou que non vai a mostrar máis cartóns e tampouco vai buscar máis complicacións un encontro que resultou moi doado e que unha festa para o deporte galego onde él vai tratar de pasar desapercibido nestes minutos finais xa de encontro. Pois García Aranda case que un acompañante nesta festa tamén español. Aí teñen as apertas de Fran con Turu Flores, vian as apertas tamén no banco de suplentes. Las bancadas, todo el mundo, todos los jugadores saben que Deportivo va a ser el campeón de la Liga. Vamos a ver este lanzamiento de falta fuera. El Deportivo va a ser campeón de Liga por primera vez en su historia, por primera vez en la historia del fútbol galego. España falará en galego a partir de la vindera temporada, porque a partir de la vindera temporada, en la primera jornada, algún equipo ya tendrá que hacer o corredor da honra, o mellor do ano 1999-2000, que foi o Deportivo de Irureta. Conseguiu o Deportivo 69 puntos. Vai pechar a temporada o Deportivo con 69 puntos. O Barcelona vai pechala con 64. 64 tamén o Valencia e 63 o Zaragoza de Chechu Rojo. O sea que viendo Corruncho el conjunto catalán, el balón o primero foul buscando un remate muy complicado de Martín Pose. Los gorros de campeones, campeones en Riazor. Estamos en el minuto 45, contragolpe Deportivo, Turu Flores. Está por diante Pauleta. Diante do argentino también estaba Víctor, no vio a ninguno de sus compañeros. Ha replicado español, abrió el pique de Lucas. La banda derecha. Y en todo ese balón, Fran, estamos a por arriba del minuto 45, pero Coido puede llegar este choque hasta 49. 4 minutos que vaya a engadir García Aranda. Excesivo tiempo, o sea, tal como está el resultado y tal y como están los ánimos. 4 minutos que está a indicar o cuarto árbitro de encuentro, creo que son excesivos. Hay que la cazón García Aranda, que lembremos que fue el árbitro que inició aquí la final de la Copa del Rey do Deportivo. No ano 95, onde gañou un título, e vai a ser tamén o árbitro onde, con que o Deportivo tamén acade o título de Liga, o primeiro título de Liga para Galicia. Pois a verdade é que non se pode dicir máis, non? Con xeo con sorte. E con xeo con sorte, polo menos
para los equipos galegos. Esperemos que pinte muchas veces más, que veña muchos más títulos. Aunque también es cierto que García Aranda, o ano que ven, será su, o su último ano, o su verdadero ano dentro da Liga. Pues habrá que agarrar hasta a primeira temporada. Esta temporada vai se pechar o Deportivo no máis alto, 28 jornadas como líder e campeón de Liga. O Celta, outro equipo galego, estará a primeira temporada na Intertoto. As bancadas, se os coitan como está Riazor en unha festa. O que se vai vivir esta noite na Coruña vai ser increíble. Sabían tamén como estaba o banco de suplentes, con Scaloni, con Surre. Tamén estaba aí Salmiña, a aperta con Roy Mackay. Todo está a ser unha festa. E quen segue o peso aí, quen segue a vivir un contra, ata que o colexiado se lio final do choque, Javier e Lureta. De pé, acaron sempre do seu banco. A oportunidade do Español, a ocasión do conxunto catalán do equipo de Paco Flores, a resposta de Jackson Gol na portería. Pues bueno, hoxe, o que están a cumplir todos, os dianteiros, os centrocampistas, os defensas e ata os porteiros. A primeira vez en todo o encontro que ten que intervir Jackson Gol, lanzamento de Serrano, a intervención do camerunés. Na primeira vez en todo o encontro que tira o Español sobre os tres paus da portería do Deportivo, a intervención fenomenal. Anecdóticamente, a entrada do Deportivo debería haber un cartón amarelo, pero a festa tamén une que o colegiado madrileño. Sí, porque só sacou dous cartóns amarelos, un Arteaga, o principio de choque por protestar, despois outro apoio de la Mazán. Só por pasar este partido, lembremos que foi aquel árbitro que dixou un encontro tan importante de clasificación para o Campeonato Europa entre Yugoslavia e Croacia, ¿no? Un encontro de muchísima rivalidade, que só por sacarlo con sin problemas, e sin incidentes. Galicia está moi preto de ser oficialmente campeón de Liga, hasta que asumiu o final García Aranda. Hoy teñen unha festa no banco. 93 minutos xa, isto vai chegar ata o 94. O Deportivo vai ser campeón de Liga, 69 puntos de conxunto galego esta temporada. Estes son os seus números: 21 encontros gañados, 6 perdidos, 6 empates e 11 encontros perdidos, 2 deles en Riazor, 9 como visitante. Son os números dun campeón, do Deportivo campeón da temporada 1999-2000, e que vai celebrar o seu liderato no seu fortín en Riazor, onde estivo toda a temporada, é prácticamente inexpugnable. En toda a temporada só fixeron de Riazor 8 puntos e o final máis agardado, final, pois máis 12 para moitos, celebrar o título da Liga na derradeira xornada e diante da túa afección. Estamos nos segundos finais en Riazor para esta festa, posiblemente, ainda que era algo que querían evitar os corpos de seguridade, vai haber en Riazor invasión de campo, porque que non poden soportar tanto suspense, tanta alegría, os 36.000 afeccionados que hai nas bancadas de Riazor. Ven aí os cánticos e os berros. Estamos, pois, en Riva, xa, o minuto 49, ainda non asumiu o final do choque o colexiado García Aranda. O Deportivo, que está un paso de ser o noveno club da historia do fútbol español, que consigue un título de Liga. A todo agora, lograron equipos como Barcelona, como Real Madrid, como Athletic, a Real Sociedade, o Betis, o Sevilla, o Atlético de Madrid e o Valencia. Xunto a todos eles, nas súas vitrinas, tamén o Deportivo vai ter un título de Liga. Ata agora teña o Deportivo unha Copa do Rei, unha Supercopa, ten agora o título de Liga. E dende había 14 anos un técnico español non gañaba unha Liga. Luis Maldoni fixera por última vez, e agora arestora o Deportivo faino da man de Javier Irureta. Só ven, invasión do campo en Riazor, festa por todo grande, porque o Deportivo é campeón de Liga. O fútbol galego está na lite. Deportivo 2, Español 0. O Deportivo gañou un encontro. Deportivo é líder, o Deportivo é campeón de Liga. Eu creo que para fecharse a isto, o mellor é lembrar todos os xogadores deste plantel: César, Flavio, Salmiña, Donato, Fernando, Fran, Iván Pérez, Jaime, Jokanovic, Couba, Mackay, Manel, Manuel Pablo, Mauro Silva, Naivet, Pauleta, Ramis, Romero, Scaloni, Surrel, Songo, Turu Flores, Víctor. E xunto a eles, tres xogadores que non contaron con ningún minuto, pero que sempre estiveron xunto a todos eses: Xosé Ramón, Dani Mayo e Basir. Estes son os 26 xogadores que xunto a Javier Irureta, arestora, están a celebrar na Coruña
o título de Liga. O Deportivo neste 19 de maio do ano 2000 é campeón. Temporada 1999-2000 con esta guinda de ouro, con esta página de ouro do fútbol galego. O Deportivo da Coruña é o mellor equipo do fútbol español.